que aprendemos nunhas mulleres de Cuntis. E mirade como son as cousas que un día botando esta peza unha componente das cantareiras que hoxe non puido vir me dixo que era familia destas dúas mulleres deste pueblo, de Estacas, de Cuntis. E ten unha cousa especial porque normalmente nos, sabedes que os galegos tocamos a pandereta ao revés do mundo, non? A maioría tocan así, non? Acollen coa man débil e tocan coa man forte, e nós normalmente acollemos coa man forte e xiramos e tocamos na dereita. Pero aí nese pueblo, en Cuntis, tocan así, coa man cambiada. E Isabel, unha das cantareiras, pois é familia destas mulleres. Imos a ver entón ca Muñeira de Magán. Quen queira subir aquí a bailar, temos cancha de sobra, Estar cantando ao lado dele un regalo dos sexos. Divino. Aparte de ser unha persoa maravillosa, pai de familia, é un musicazo increíble, o sea, o mellor acordeonista que hai do Miño para cá, o sea, e para lá tamén. É un gustazo, unha maravilla. Imos entón cunha peza de orixe brasileira, das que, cando a xente marchaba á emigración ao Brasil a facer as Américas, pois logo cando viñan, pois traían aquelas cancións que aprendían alá. E aquí, pois, as mulleres e os gaiteiros e tal, pois, nas romerías e nos seráns e nas foliadas, pois tamén incluían eses novos ritmos que viñan.
moitísimas grazas pola vosa asistencia, moitísimas grazas polos aplausos, e para os gaiteiros a todos do Centro Cultural e Recreativo de Valladolid é un placer poder participar por primeira vez no Memorial Mosela, un home ao que directa ou indirectamente